A Pobra iniciará mañá o curso escolar con instalacións en óptimas condicións. Así o deu a coñecer a concelleira de Educación, Amparo Cerecedo, quen indicou que o investimento nestas obras superou os 60.000 euros. Os decía, o Concello fixo os seus deberes e non só co mantemento ordinario que facemos ao longo de todo o ano dos colexios e das escolas unitarias, senón que tamén fixemos traballos extraordinarios que foron solicitados pola comunidade educativa pois cun valor aproximado, digamos que estimado, de máis de 60.000 euros. O coordinador da Brigada dos Colexios debullou as obras acometidas nestes meses. Entre as máis destacadas, a renovación da instalación eléctrica nos colexios Fernández Varela e na Escola Unitaria da Angustia, o cambio da tarima no Vilariño, así como actuacións de pintado e acondicionamento de zonas verdes en todos os centros. Na escola da Granxa pois, se fixo cousas, xa casi estaba todo feito, o sea, a maior inversión xa se fixo antes. Entón, ali o que se fixo foi mantemento, pintáronse ali dúas paredes que quedaban, sacaronse uns encerados e se manteron o que son as zonas verdes. Non? No colexio de Cadreche se pintaron todos os pasillos, vale? Actualmente ainda teño un compañeiro meu ali que está pintando 2 aulas, se pintaron 4 aulas en total. Decir que pintar, sí, pero é que estaban pintadas de cores, entonces ao pintalo de blanco, pois non é darlle unha man de pintura, son 2 ou 3, non? Entonces, e aquí en Banda Seca, pois decir que se pintou o portal, as barandas, toda a estrutura esta metálica, o mantemento das zonas verdes, os bordillos, os aparcadoiros. Estas actuacións que se suman aos labores ordinarios de mantemento ratifican a aposta do Executivo por un ensino público de calidade. Mostra disto é o incremento das axudas á escolarización, ou a posta en marcha do programa Espazos nas Escolas que proporciona atención psicolóxica á comunidade educativa. Poñemos a disposición da comunidade educativa un psicólogo unha vez a semana que vai rotando polos centros, ou tamén decir que hai nada publicamos o que son as axudas de escolarización que supoñen máis de 10.000 euros e que lle chegan pois a máis de 27 nenos. Como ben sabedes, en estas axudas hai un bono para material escolar de 55 euros e tamén pois se paga ben en distintos porcentaxes que vai dende o 100% hasta o 30% o comedor escolar.